Bueno, rapazá, pois continuamos na Feira Irmandiña do Bolo e atopamos aquí cunha viticultora de autor, con Raquel Vizcaya, bueno, que ten un viño pois feito de uva, que é como deberían ser todos, non? Sí, Contame un pouco pois o teu concepto do viño e por que faz esa diferencia de un viño con solo uva, digamos, non? pois o viño con solo uvas, por que non é necesario nada máis? Resulta que as froitas e as uvas que teñen ao redor delas uns lévedos que é o que as van facer fermentar, por eso cualquier froita que se deixe aí vai facer algún tipo de zume. O viño non é máis que eso. E entonces resulta que as uvas, pois eso, solamente deixándoas fermentar, dan viño. Co que sabemos a estas alturas da película, despois do que xa estudiamos de bioloxía e algo de química e tal, pois se pode facer un proceso controlado, onde tú sabes cando empeza a fermentación e cando acaba, co cal non fai falta máis que as uvas para facer viño. Pero isto xa fai miles de anos e miles de anos que se está facendo viño e que se sabe. Se engaden agora outro tipo de produtos porque o mercado quere facer moita máis cantidad, non controlar os procesos e que de igual como se fan os procesos e entonces traballar rápido, como se fai tamén nas industrias agroalimentarias en xeral, que hai que botar un montón de produtos de limpieza e correctores para tapar os huecos de velocidade, no? E o viño non, o viño, eu agora volvo ao sistema de viños solamente uvas, entón calma, controlar o proceso de fermentación, que é tamén como cando faz un guiso, no? Que ten uns tempos, vas probando, e antes se probaba a boca. O chup-chup, Pero no caso do viño, que además temos uns termómetros de fermentación que che permiten saber controlar o proceso realmente, non? E entón, que non fai falla, que uva moi madura. E, por exemplo, eso xa cando está apañado, como di outro, non? Pero no proceso, na propia viña, que lle botas? Algún tipo Eu traballo moito con azufre. A miña estrella é o azufre. E tamén traballo moito ca cal. E entón, con azufre e cal, fa un combinado que se chama polisulfuro, tal que azufre, que se sabe como queima, e a cal, que tamén se utilizaba, a cal mata todo, no? E pois con eso é co que eu traballo. E eso crees que é menos invasivo co outro? Sí, é menos invasivo porque tú solamente traballas cando xa estás, cando xa tes o problema, e entonces tes que cortalo, porque os fungos sí que tes que cortalos, porque senón se reproducen e deixan semente. E entón hai moitas veces que a xente co tema dos fungos pasa, porque dixe, bueno, isto xa está perdido, pero non se pode pasar, porque senón che deixan xa o lío montado para campañas. O fungo deixa unha semente moi seca que se adapta. Por exemplo, eu teño oído que se fan tamén uns sulfatos, digamos, por chamar de alguma maneira, con estrugas e cola de cabalo, sí. E, por exemplo, o tema tamén, non sei se ti o faz, de ter rosas nas cabezais das viñas, non? Para que, polo que me dixeron, pois atacan antes a esa planta, esa rosa, che permite velo. Atacar a viña. Sí, pero despois o que ocorre é que tes aí unha planta enferma que che genera o lío. Entonces non funciona. Eso funcionou, pero non. Ahora, para eso nos vai mellor as silvas. As silvas tamén son rosas. Entón, as silvas as tes fora da viña
E tamén se sirven para ver a mesma operación. Preto da viña Que xa están, xa están. Sí, lamentablemente sí. Claro, xa están. Entón observas as silvas e entón xa ves como van. Porque, bueno, ao fin e ao cabo, é todo un ecosistema, Claro. non atacan só a unhas cousas e a outras, non? Claro, no, Atacan o fungo se reparte e como outras cousas van as cousas máis débiles. E estas cousas que temos en cultivo Pois en as xeral, silvas son duras, as silvas Pois- me cago no mundo, non hai quen acabe con elas. pero tamén lles afecta ese Sí. tema cando ese tema dos mildeos, que é do Claro. que estamos falando ahora en Sí. realidad, o mildeo tamén lle ataca as silvas, o sea, porque eu as teño ao redor das viñas e Pois E nada, sí. moitas gracias. A verdade é que o viño é espectacular. Eu acabo de probar agora, non me dan ganas ninguna de botar de gaseosa. O sea que se eu non lle quero botar gaseosa, é que o viño está bo. Un placer e nada, que teñas moita saúde, moita e moi boa festa aquí na Festa Armandiña. pois, grazas.